Esta mañá presentábase no Concello unha nova edición da andaina solidaria Boiro en Marcha contra o Cancro, que organiza a xunta local da Asociación Española contra o Cancro, en colaboración co Concello. A cita será xa este vindeiro domingo 16 de xuño. A saída da proba está prevista para as 11 da mañá dende a Praza de Galicia. Será un percorrido sinxelo de 5 km para fomentar a participación de canta máis xente mellor. O reto, superar os 1.100 participantes do ano anterior. A ver, se o ano pasado fomos 1.100, este ano, se fóramos 1.000, xa bueno. Pero bueno, vamos por aí, e agora mesmo estamos nas 700, entonces a ver hasta domingo, porque despois aínda se inscribe moita xente o día da andaina. Vai ter un percorrido de 5 km, cun recorrido moi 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 suave, vaise percorrer todo o que é o paseo marítimo de Barraña, tamén o estuario do río Coroño, e de novo volveremos á Praza de Galicia. Dende aquí, animar os veciños e veciñas de Boiro que se anoten a este tipo de iniciativas, unha iniciativa solidaria. Está máis que demostrado que Boiro é un pobo solidario. Todo o recadado na proba irá destinado á investigación contra a enfermidade. O que recaudamos vai todo a Coruña. Quero que sepades que Coruña, tuvemos unha reunión no centro de investigación, no CIMUS en Santiago, e Coruña donou 1.200.000 € a 6 chavales que querían empezar a investigación. Entonces eu ese día vinto da contenta, porque me encantaría que todo o mundo supera onde van os cartos, porque a veces a xente duda, os cartos a onde irán? Pois isto foi unha inversión maravillosa, aqueles 6 rapaces fartáronse de darnos as gracias. As inscripcións xa están abertas cun prezo de 8 € para persoas adultas e de 5 € para menores de 12 anos. As inscripcións van a ter un prezo de 8 € para as persoas adultas, 5 € para nenos e nenas menores de 12 anos, e se poderán facer as inscripcións ou ben na oficina de turismo de Boiro, así como na farmacia ortopedia Ana Torrente, na galería Sargadelos e en Modas Nati tamén online. Dende a organización agradecen a colaboración de todos coa causa, especialmente aquelas firmas e empresas que axudan coa proba, animando a participar nela.